Bos días a todos e a todas. Eu son Diego González e hoxe viño vos a falar de Ilustrísima, de Carlos Casares. Carlos Casares nace en Ourense en 1941 e morre en Vigo en 2002. Tivo un papel fundamental na historia recente do campo cultural galego, traspasando as fronteiras da comunidade que o veu nacer. Casares foi profesor, escritor, editor e tamén traductor. Para facerse unha idea do impacto da súa figura, é importante destacar que con tan só 36 anos foi nomeado membro da Real Academia Galega en 1978, diputado do Parlamento de Galiza en 1981 e presidiría a sección galega de Pen Club Internacional en 1995, da que foi membro fundador e presidente do Consello de Cultura Galega dende 1996 ata o seu falecemento. Trátase de un dos grandes narradores do sistema literario galego, da segunda metade do século XX. Entre os numerosos galardóns obtidos, foi distinguido dúas veces co Premio da Crítica Española e finalista do Premio Nacional de Narrativa en 1997. Hoxe, veñemos a falar de Ilustrísima, unha das súas novelas publicada por Galaxia en 1980. Esta marca a entrada do autor nunha nova etapa como creador, caracterizada por un cuidado extremo da prosa. O libro ofrece un cambio dende o que se denominará a nova narrativa galega, mentres que, por un lado, abandona as técnicas do monólogo interior, rexistra a falta de focalización e localización concretas e favorece o uso dun tempo difuso. Por outro lado, ofrece a recuperación dos temas dos traballos de transición que marcaron a literatura española dos inicios do século XX, en especial nos escritos de Miguel de Unamuno, Pío Baroja, e en xeral do chamado Grupo do 98. Ilustrísima é a primeira novela de Casares, traducida ao castelán, con título de Ilustrísima, El maquillaje dun obispo. Unha década máis tarde verá a luz en catalán, grazas á autoría de Josep Franco, Ilustrísima Romera, 1993. Posteriormente aparece por fin publicada en francés en 2013, co título de Monsieur ou l'affaire du cinématographe, por Care Editions. En 2017 edítase en inglés, co título de His Excellency, dentro do proxecto editorial Galician Classics, na colección patrocinada pola Consellería de Cultura de Xunta de Galiza, xunto coa editorial Small Station Press. Os personaxes neste libro compórtanse con total naturalidade. O estilo de narración carece de complicacións técnicas, buscando conectar co lector en lengua galega da época, e para iso Casares recurre aos castelanismos, evitando o uso de un léxico menos coñecido. Os diálogos son áxiles e directos, e as descricións discursivas e neutras. Ademais, da diglosia, que manifesta con evidencia, tamén se manifesta a pertenencia dunha determinada clase social e unha situación política represiva, o uso de lingua galega na prensa española. Casares fai falar en italiano castelanizado ao propietario do cinematógrafo, pero iso non impide que dentro do texto non se desprenda un fino sentido de humor. A cita de Paul Gollery, coa que se abre este libro, resume moi ben o que nos vamos a encontrar ao lelo: a loita interna do home. Vaite, malvado, non podes nada contra o meu corazón. En Ilustrísima, destacamos o protagonismo da curia eclesiástica dividida e enfrentada por cuestións ideolóxicas e morales de unha sociedade moi provinciana, comezos do século XX durante o goberno de Canalexas, e a alegría de ver chegar o cinematógrafo, aire fresco de liberdade e coñecemento que marca unha clara fronteira entre o pensamento conservador, intolerante e o liberal transixente. Ilustrísima é un personaxe original e enriquecedor. Aínda que se trate do típico obispo gordo, gran comedor e bebedor, ten unha gran preparación intelectual, ética e moral. É culto, intelixente, perspicaz, é bo e ecuánime, e é o que manda na cidade galega onde reside, Ourense, ou iso se supón polo nome das rúas. Encóntrase rodeado de fanáticos que exixen que exerta o seu poder para acabar co cinematógrafo recén chegado á cidade, informando de unha violencia que se vai creando polo enfrentamento de ideas. Volvendo á súa infancia amable para sobrevivir, sale do seu palacio para entrar nun mundo de unha maneira non ortodoxa. Encóntrase totalmente rodeado de personaxes escuros, envidiosos,
todos pertencentes ao clero. O poder que consiguen os fanáticos é increíble e inaudito. Xente pouco intelixente, pero cunha vontade descomunal. Radica precisamente a dúda intrínseca da intelixencia que xera unha acción ao mesmo nivel. E ademais, estes fanáticos teñen unha santa, Sor Sabina. E é aí donde incorpora o humor ca levitación. O conflito é o cinematógrafo. Ilustrísimo vai de incógnito a velo, a ver as primeiras películas de cine, e comproba que non é tan malo como os seus detractores decían. Os seus enemigos. Ilustrísima é unha novela na que o narrador omnisciente transmite en terceira persoa os acontecementos que se derivan da chegada do cinematógrafo ao pobo. O relato discurre a través de 14 breves capítulos, desde o verán hasta o inverno, que xiran ao redor do elemento central. Ilustrísima, o protagonista. Dende a posición do bispo, ofrécese o fío argumental e o retrato físico e psíquico do resto de persoaxes. Algúns deles, Don Telefosforo e o electoral, o antagonista do obispo. A súa visión da fe é dunha igrexa apocalíptica, culto e calculador. Por outro lado, Don Xeranio é o cura fámulo, fiel nun principio, pero non se vai afastando. É grandullón, de voz suave e infantil, prototipo de home dócil e facilmente manipulável. Ademais, Don Narciso é o chanceler, é carlista, outro personaxe que aparece é Sor Sabina, unha monxa sinxela, guiada polo confesor, Don Telefosforo, que lle aconsella facer xexún, o que lle provoca visións. Toma a forma de unha santa representando a igrexa medieval e mística. Finalmente, Ilustrísima é divertido e afable, moi relixioso, pero tolerante. A bondade está por enriba da xustiza. Escribe co pseudónimo de Alecelos. Os personaxes que o apoian xa van vellos polo que teñen pouca influencia. Ilustrísima é un personaxe que, ainda que se trate do típico bispo, ten unha gran preparación intelectual, ética e moral. A conclusión que chego é que esta é unha moi boa obra de Carlos Casares, que permite reflexionar sobre o pensamento dogmático, o fanatismo, a violencia e a intolerancia.